que transmitir de entrada un enorme agradecimento á cidadanía de Ribeira, ás autoridades de Ribeira, a Cofradía da Adorna representada por Son Xosé Segade, todas as autoridades que participades de alguma maneira, que colaborades con este encontro. É para nós un enorme orgullo poder volver ás orixes, poder poñer proa de novo a Ribeira, onde naceron os encontros hai 32 anos. En 1993 celebrouse en Ribeira o primeiro encontro de embarcacións tradicionais de Galicia. Estamos na 17ª edición, volvemos en certo modo á casa que nos viu nacer. Así que, sin máis, imos pasar ás intervencións das autoridades, comezando por o presidente da Real e Ilustre Cofradía da Adorna de Ribeira, Xoán Xosé Segade. Moi boas tardes a todos e a todas. Benvidos a Ribeira, representantes das institucións, asociacións, navegantes e veciñanza de Ribeira. Non quería comenzar sen antes agradecer a boa disposición de todos os implicados nestes encontros de embarcacións tradicionales de Galicia. Desde especial os tres coorganizadores, o Concello de Ribeira, Culturmar e a máis importante de todos, a Cofradía da Adorna. Hai que barrer para a casa tal. E a todas as persoas voluntarias por estar dispostas a botar unha man, ao pueblo de Ribeira e a todos os participantes pola gran acollida. Estamos superando expectativas e todo isto non sería posible sin a gran axuda de todas as persoas que están axudando. Un dos proxectos máis ambiciosos que tiñamos os membros da actual Real e Ilustre Cofradía da Adorna era traer os encontros a Ribeira. Logo de meses de traballo de presentar un proxecto de conseguir luz verde por unanimidade, comezou o camiño de converter esa idea en realidade. Foron meses de intensas reunións, de diferentes comisións, de nervios, de moitas horas remando, todas estas tres organizacións no mesmo barco para elaborar un encontro de altura que comeza hoxe e pon en punto de mira a tradición mariñeira a todo domingo aquí en Ribeira. Dende a Adorna quixamos tamén traer estes encontros a Ribeira por diferentes razóns. O noso municipio veu nacer esta cita de referencia en 1993 e agora, 32 anos despois, regresa convertendo a Ribeira no primer concello en celebralo por segunda vez. A Cofradía da Adorna naceu de varios obxectivos. Entre eles manter a embarcación tipo Adorna viva, a navegación a vela, a cultura mariñeira e para non olvidar as nosas orixes, as orixes do pobo de Ribeira. Ribeira naceu do mar, é a nosa forma de recordarlo e telo presente a día de hoxe, dende a Cofradía da Adorna. Dende hoxe ata domingo estará no noso porto percorrendo a Ría da Arousa, preto de unhas 140 embarcacións chegadas de diferentes partes de Galicia, España, Europa e Sudamérica. Damos a benvida a todos ao noso pobo para que disfrutedes do noso mar, da nosa xentiña, das exposicións e das distintas demostracións que estarán nas carpas estes días. Dende a Cofradía da Adorna agradecemos de corazón a todos por vir a apoiarnos a facer deste encontro algo inolvidable. Así que, sin máis, moitísimas gracias e moitas gracias por apoio. Ben, a continuación imos ter a intervención de Soledad Agra en representación da Diputación da Coruña. Como decía en un momento, isto é imposible sin a participación de moitísimas mans. Por suposto, algunhas delas son mans de voluntariado, de persoas de a pé, pero moitas outras son as mans das institucións. Hai moitas aquí que colaboran con este encontro, sería imposible conseguilo sin elas, e unha delas, por suposto, é a Deputación Provincial da Coruña. Soledad Agar. Grazas. Boa tarde, alcalde, concelleiro de Cultura, director xeral de Mar, presidente da Real Cofradía da Adorna, presidente de Culturmal, alcaldes da Contorna, concelleiras, concelleiros que vos achegastes hasta aquí, veciñanza de Ribeira e benvidos todos os visitantes tamén a esta gran festa da cultura e do patrimonio marítimo e fluvial de Galicia. A verdade é que é un placer poder representar a Deputación da Coruña. Eu vim en sustitución do meu compañeiro deputado de Patrimonio, que desculpa a súa ausencia por motivos de saúde, e quero dar as grazas, primeiro de nada, a Culturmar, a Xosé Lois Acau, a Pepe, por facernos sempre partícipes deste evento no que colaboramos desde fai moitos anos,
Por suposto, tamén agradecer ao Concello de Ribeira, representado aquí polo seu alcalde Luís Pérez e os seus concelleiros e concelleiras, todo o apoio para que todas as administracións que aquí estemos, asociacións, entidades, podamos celebrar a gran festa da cultura e do patrimonio marítimo. E para min tamén unha inauguración con especial significación, xa que teño algo da casa, o sea, aquí, eu son do Concello de Outes e temos aquí o balandro Joaquín Vieta, que é o barco de pasaxeiros máis antigo da Galiza en funcionamento e que foi construído no Porto do Freixo, no meu Concello de Outes. Me alegra poder vir personalmente a agradecerlle o traballo e esforzo de Culturmar, o esforzo de organización, e dicirlle que xa sabe que pode contar co apoio da Deputación sempre para financiar estes encontros bianuais. Por iso, para min tamén é un orgullo representar a unha institución como a Deputación para apoiar este ambicioso evento que ten moitísimas embarcacións tradicionais de Galiza, pero como dixeron antes, tamén de Europa e do resto do mundo, non? Para iso deben estar as institucións, para apoiar iniciativas ambiciosas e necesarias que poñan en valor aspectos tan relevantes da nosa cultura como é a cultura marítima e fluvial. E, sobre todo, proxectos que impliquen o traballo desinteresado de dúcias de persoas que se organizan en pequenas asociacións ao longo do noso país para salvaguardar o patrimonio das embarcacións tradicionais que estaban xa en risco de desaparecer e que ten un gran custo de tempo e traballo para que volvan a lucir navegando polas nosas rías e ríos. Galiza é un país con unha increíble cultura, patrimonio material e inmaterial, riqueza natural, e casi nunca somos quen de valoralo como se merece. A veces, en vez de sentir orgullo do noso, non nos valorámolo e parece que temos envexa do que outros teñen, dándolle razón aos foráneos e tentando imitar o que noutros lugares se fai, sen saber poñer en valor o que nós facemos desde tempos inmemoriais. Acollémonos moi logo as modas que desbotan o noso saber autóctono para tratar de imitar o que nos ven imposto de fora, asumindo que se non é noso parece que é mellor. Por iso ten tanto valor o que hoxe estamos disfrutando aquí en Ribeira. A reivindicación do noso, das nosas embarcacións tradicionais, que van da man da posta en valor do noso entorno natural, da nosa artesanía, da nosa fala, da nosa gastronomía, da nosa música e baile, e de todo iso que se celebra nesta festa de exaltación da cultura mariñeira e nas actividades paralelas que podemos disfrutar todo o fin de semana e que nos van facer sentir orgullo do noso, orgullo de ser, sentir e vivir como galegos e como galegas. Porque se renunciamos a iso, iremos quedando sós, como decía o poeta Manuel Antonio, fomos ficando sós, o mar, o barco e máis nós. Pero, grazas ao traballo de tantas persoas voluntarias, das entidades que nos agrupan, como esta Asociación de Culturmar, das institucións tamén a nivel local e da Deputación Provincial que represento, poderíamos tamén parafrasear a Manuel Antonio e asegurar que armaremos unha rede de ronseles para recobrar as saudades co seu viaxe feito polos océanos do noso corazón, que é Galiza. Moitas grazas. Moitas grazas. Por suposto, o encontro de embarcacións tradicionais ten a súa razón de ser, o seu corazón no mar. E, como non, a Consellería do Mar, con todas as súas dependencias, Dirección Xeral de Desenvolvemento Pesqueiro, a entidade Portos de Galicia, temos que pedir disculpas porque estamos ocupando a vosa casa. É a casa dos profesionais do mar. Algúns están un pouco enfadados con nós, temos que dicilo así. Comprendemos que estamos molestando a xente que vive do mar, pero tamén entendemos que é unha forma de que a súa propia forma de ser, a súa propia vida se vexa realzada, se vexa defendida como realmente unha gran cultura que debemos a elas, debemos a estas persoas que viven do mar, algunhas das que hoxe pois o mellor non están moi contentas con que desocupemos a súa casa. Aquí estamos, por suposto, o mar. Ángeles Vázquez ten a súa presenza fundamental no encontro. Autoridades, alcalde,
Queridas amigas e amigos do mar, hoxe Ribeira volve a ser o corazón da cultura marítima galega. Reunímonos nesta fermosa vila, berce de tradicións e de soños, para inaugurar o 17º encontro de embarcacións tradicionais de Galicia. Un evento que non só celebra a beleza e o enxeño das nosas embarcacións, senón tamén o compromiso inquebrantable da nosa comunidade co noso mar e co seu legado. Fai máis de 3 décadas, en 1993, Ribeira acolleu o primeiro encontro de embarcacións tradicionais. Hoxe, 32 anos despois, volvemos ás orixes, reafirmando a importancia de protexer, de preservar e de promover o noso patrimonio marítimo e fluvial. Coa iniciativa de Culturmar, o respaldo institucional e a real e ilustre cofradía da Dorna de Ribeira, segue adiante este compromiso sostido coa recuperación das tradicións mariñeiras vencelladas á carpintería de Ribeira. Un compromiso que, sen dúbida ninguna, debemos de agradecer e moito a toda a organización. Este regreso é unha homenaxe a todos os que ao longo dos anos traballaron incansablemente para que as embarcacións tradicionais sigan sucando as nosas augas. Durante os próximos días, máis dun centenar de embarcacións e de tripulacións encherán este fermoso porto de vida, ledicia, de cor e de tradición. Este encontro é, polo tanto, unha verdadeira festa da cultura marítima. Aquí danse cita a memoria e o futuro, a paixón polo mar, pero tamén a responsabilidade de conservalo para as xeracións vindeiras. Convídovos a todas e a todos a gozar destes días, a aprender, a compartir e a deixarse inspirar pola forza dunha tradición que segue moi viva. En Galicia temos o privilexio de contar coa presenza de múltiples elementos patrimoniais e etnográficos vencellados ao ámbito marítimo pesqueiro. Por iso, o Plan de Cultura Marítima de Galicia, que constitúe unha base sólida sobre a que traballar para preservar e activar a cultura marítima galega a través de 100 propostas de proxectos para a cultura do mar. É un plan pioneiro, un plan innovador, co que Galicia se sitúa á vanguarda na defensa da cultura marítima e crea a folla de ruta das actuacións a realizar co horizonte posto no ano 2030. Só me queda darvos a todos vos a benvida a este 17º encontro de embarcacións tradicionais de Galicia. Que as velas se hinchen e que a tradición siga navegando por moitos anos. Moitísimas grazas a todas e a todos. Moitísimas grazas. Ángeles Vázquez falaba de mar, pero tamén falaba de cultura. Outra das grandes achegas que ten este 17º encontro. Anxo Lorenzo, que está entre nós, a Consellería de Cultura é outra das que apoia, non podía ser de outra maneira, este evento, desde hai ademais moitos anos. E antes de dar entón a palabra ao alcalde de Ribeira, Luís Pérez, vou-vos dar eu as 4 pinceladas por parte da Federación Galega pola Cultura Marítima e Fluvial, por parte de Culturmar, en nome de todas as asociacións que formamos Culturmar, vou-vos dar a nosa benvida de novo. O Encontro de Embarcacións Tradicionais de Galicia é realmente un proxecto de voluntariado. É un proxecto no que moitísimas vontades conflúen. E voluntariado non é únicamente esas dúcias, máis dun cento en total de persoas que visten hoxe as camisolas azul marino, que veredes correteando por todo o encontro, instalando cables, recollendo mesas, barrendo o chan e demais. Por suposto, esas cento e pico persoas son fundamentais, son auténtico voluntariado do encontro, imposible un encontro sin elas. Pero tamén son voluntarias e voluntarios todas as asociacións que forman Culturmar, que, por propia iniciativa, preparan os seus barcos, rascan os seus barcos, píntanos, adecéntanos para chegar aquí e presentarnos esta grandísima mostra de cultura marítima. Para elas tamén o noso agradecimento. Tamén son voluntarias as asociacións. Tamén son voluntarias, por suposto,
todas as expedicións de outras comunidades amigas e irmás que participan no encontro, e non quero esquecer ninguna. Temos comunidades, expedicións do Golfo de Morbihan, temos expedicións de Irlanda, temos expedicións do País Vasco, temos expedicións de Cataluña, temos expedicións de Palma de Mallorca, temos unha expedición moi importante para nós entrañable, que é, por suposto, a expedición portuguesa, e temos como gran novedade unha expedición chilena que temos aquí ao noso lado, que é a primeira vez que un barco, unha expedición chilena, americana, o Océano Pacífico, está hoxe aquí nunha ría galega. Para nós é un motivo de especial orgullo. Esas expedicións son tamén voluntariado. Están aquí porque queren e porque creen que este é un proxecto que ten ese valor. As empresas e asociacións locais que tamén participan poñendo o seu gran de area, poñendo unha pequena mostra, unha pequena carpa, axudando en mil cousas, tamén son voluntariado. Tamén están aquí por vontade propia, porque queren e porque creen que isto paga a pena. Por suposto, todas as institucións e entidades, desde Gardacostas de Galicia, Capitanías Marítimas, Salvamento Marítimo, Portos de Galicia, Dirección Xeral de Cultura, Consellería de Cultura, Dirección Xeral de Desenvolvemento Pesqueiro, Conselleiro do Mar, Deputación da Coruña, Alcalde de Corporación de Ribeira, todas elas tamén son voluntarias. Son institucións que poñen os recursos que son públicos ao servicio público e póñenos porque queren e porque pensan que deben facelo, que ten un valor. Así que, sin todos vos, desde a primeira das nosas voluntarias, a máis nova das nosas tripulantes, a máis alta institución, todas son entidades e persoas necesarias e imprescindibles neste encontro. Un montón de gracias por parte de Culturmar, 1.000.000 de grazas por parte de todos os colectivos 44 que formamos Culturmar e, sin máis, doi a palabra a don Luís Pérez, que dará a inauguración oficial a este encontro. Moitísimas grazas e a disfrutar da nosa cultura. Presidente da Real e Ilustre Confraría da Dorna, Presidente de Culturmar, Directora Xeral de Desenvolvemento Pesqueiro, Deputada da Deputación da Coruña, Director Xeral de Cultura, Alcaldes, Concelleiros, Concelleiras, Presidentes e demais autoridades que estades aquí de entidades sociais, económicas e culturais, compañeiros e compañeiras. É un placer estar hoxe aquí para dar o pistoletazo de saída deste 17º encontro de embarcacións tradicionais de Galiza, un evento moi especial porque en 1993 Ribeira acollía por primeira vez o encontro de embarcacións tradicionais, unha cita que se empezaría a facer de maneira bianual e que agora, 32 anos máis tarde, recunca na nosa vila e queremos volver a izar esas velas poñendo o patrimonio cultural e marítimo en pé, dicíndolle a toda Galiza e a todo o mundo que o noso compromiso coa cultura mariñeira e coa cultura tradicional segue moi vivo. Ribeira é unha vila mariñeira, isto é unha obviedade, por iso ninguén mellor que a nós, os veciños e veciñas de Ribeira, sabe o que iso implica. Sabemos que temos unha das lonxas máis importantes de descarga de peixe fresco de toda a Galiza, de toda a Europa, pero tamén Ribeira foi o berce de moitísimas máis cousas, non só de mariñeiros e patróns de barco, non só de redeiras, senón tamén que foi o berce de carpinteiros de Ribeira que coas súas mans tallaban esa madeira que despois faría as dornas e as embarcacións que hoxe mantemos e coas que hoxe seguimos navegando. Se miramos aí ao porto de Ribeira, veremos preto de 150 embarcacións de todo tipo, dornas, balandros, galeóns, en fin, un sinfín de embarcacións feitas, todas elas en madeira,
con mans artesás e que chegan, como ben dicía Pepe, de todas as partes do planeta. Veñen de todos os lugares de Galiza, veñen tamén do resto de comunidades do Estado español, tamén de outros países de Europa e incluso cruzan o océano como os compañeiros de Chile para vir a Ribeira e vir a Galiza a contemplar unha das mostras de embarcacións tradicionais máis importantes que se celebran en todo o mundo. Este encontro, co que imos gozar durante 3 días de conferencias, actividades, navegación, gastronomía ou cultura, non sería posible sen a implicación e o proxecto de Culturmar, colaboración do Concello de Ribeira, e permitídeme en último lugar destacar a colaboración tan importante da Confraría da Dorna. E gustaríame destacar a súa colaboración porque no momento en que nos puxeron o proxecto en riba da mesa, abrazámolo como se fose propio. Sabíamos que era unha oportunidade única para celebrar no noso Concello este encontro, facendo que Ribeira sexa o epicentro da cultura marítima mundial durante estes 3 días. E non todo foron alegrías. Durante moitos meses foron horas e horas de reunións de traballo, saben o ben a Concelleira de Cultura ou o Concelleiro de Mar. Saben tamén os compañeiros da Confraría da Dorna que foron moitos quebracabezas, moitos problemas, pero tamén houbo ingredientes imprescindibles como é a tenacidade, a alegría e, sobre todo, a ilusión por poñer un proxecto en marcha como este, onde Ribeira viviría o espírito outra vez dese pobo mariñeiro que nunca perderemos, E tamén un agradecemento especial a todo o voluntariado, dende persoas que queren colaborar nestes encontros, pero tamén a artesáns, patróns de embarcacións, mariñeiros, tripulacións, pasando tamén por conferenciantes ou carpinteiros que hoxe se encontran neste Concello. A todas e todas vós, moitísimas grazas por facer que este encontro sexa posible. Eu síntome profundamente orgulloso como alcalde de poder ter nesta vila de Ribeira este encontro, pero máis alá de sentir orgullo como alcalde, tamén sinto orgullo como veciño, e vou explicar por qué. Hoxe vemos aquí un patrimonio que é visible, que son as embarcacións tradicionais. Vémolas aí, navegando na nosa ría, e vémolas izando esas bandeiras e esas velas. Pero tamén hai un patrimonio que non se ve, pero que mantemos nos nosos corazóns. Eu de pequeno lembro como me quedaba mirando para os barcos que ian surcando estas augas da ría da Arousa, que entraban no porto de Ribeira. Gustábame ver como abrían coas súas proas o mar e ian deixando tras de sí un ronsel de gaivotas que voaban baixiño, case rozando a auga para coller o peixe que se desbotaba pola borda. Aquela imaxe, o mar, o barco surcando as augas da ría e as gaivotas detrás recollendo o peixe, foi unha imaxe que me quedou guardada na memoria. E tamén lembro a variedade de barcos que había neste porto de Ribeira. Arrastreiros, bateeiros, naseiros, planadoras, dornas, feitos de todo tipo de materiais. Madeira, ferro, poliéster. E para min, unha das cousas máis especiais que ten este porto, que por desgraza hoxe en día non se conserva, que moitas persoas das que estades hoxe aquí seguramente que lembrades, era aquela sirena da lonxa. Cando soaba, sabías que a vida se volvía a activar, que chegaba o peixe para se vender, e por tanto era o sustento de moita xente. E eu, de pequeno, sen sabelo, o motor económico de Ribeira seguía latexando. Creo que todas esas persoas que adoitamos pasear polo porto de Ribeira, todas esas persoas que pertencemos a familias mariñeiras, ou que vivimos aquilo que se facía antes, gardámolo no noso recordo. E iso que estou relatando tamén é patrimonio, forma parte da nosa memoria colectiva. E ese é o vínculo co mar que hoxe celebramos con orgullo neste encontro, porque esa é a esencia do mar, que deixa algo impregnado en nós, que nos deixa algo impregnado no corazón.
E remato reafirmando unha cousa. Eu creo que o mar une persoas, une culturas. E hoxe ese mar dase cita en Ribeira. Ribeira é a vosa casa. E vai seguir sendo o fogar desa cultura mariñeira, onde todo comezou e onde todo renace para seguir navegando cara ao futuro. Moitísimas grazas. E damos por aberta esta 17ª edición dos Encontros Tradicionais de Galicia.